que iba para Vega era o señor que levaba o arado, por boi o carro. Iba un carro con o arado, e entón o señor aquele iba para Vega. A mañana, a 7:30, ou por aí. E miraba o arado na finca e depois iba a xente. Iba a xente. Era cachar a leigua. A leigua era que viraba o arado. Porque o arado vai e vira a terra. Entón, aquelas leiguas que vira o arado, tens que cachalas polo jón. Cachar todo. E depois, ao terminar, cerrar a veiga. Levar terra para outra extrema para cerrala. Se non queda correga aberta. Agora queda, por eso non terra nin abre nin nada. Agora se cambiou, pero naquela era así. Agora xa é outro mundo moderno. Xa ali un desfalco moi grande, non sabes? E entón ali non se daba nada. Non daba millo, nin se quedase aberto, non dá. Non. Entón checábamos a terra para que a veiga quedara máis llaniña. Para cando regaras, porque había que regar, aí entón estaba a veiga máis llana. E despois sementaba o gran a man. E agora sementa a máquina. Pero naquela había unha señora, tamén o gran no mandil, con unha cestiña ou así, e era que sementaba. E depois iba a rato. Sí, pero había unha... tiña que saber unha señora que sementaba, que sabía sembrar, se botou eu, botaría o saconteiro nun migallo de... Pero esa señora se iba atrás, se iba labrando, ela se iba sembrando. Si, así que estuvera a veiga xa cachariña. Sí. Pois pasábase unha grande. Mentre ven a sementadora, pois sembraba unha señora, con a cestiña na man, os nomes no mandil, así como a mí. O mandil, Iba ao mandil, e botaban o gran na bala, no mandil, e viña, iba, sabes? Había que saber. Había que saber porque... Se non nació todo xunto. Se botas un puñado e tiras con el, naceche todo xunto. Entonces a señora, o que non fora... Salpico así, polos dedos, sabes? Xa había sementadoras. Sí. Ai, fulano vai sementar ata... Xa había unha señora, o no pueblo, que era a sementadeira, chamábase. Sementadeira. Andaba, nós aquí, polo menos no estuario, íamos uns pos outros, a ganar a xente, non? Ti ves pa min, eu vou pa ti. Entón, a millón sentábamos 15 ou 16 personas. En principio non se daba de comer, porque non había tamén, non? Daban xo mellor un bocadillo á mañán, unha pastilla de chocolate, ás mulleres. E aos homes un bocadillo de queso ou de outra cousa. Pero despois cambiaron, de dar a comida a mediodía. Entón, xa se mataba un carruxo grande, ou un bo cocido, unha boa sopa, entón xa a xente comía ben, e se iba para a vega, mellor. E despois xa tarde entón levamos o pan e o viño, que é o que se levaba, e o ramo, para beilar. Entón, salíamos da casa e ao señor que o levaba, xa trouxaba todo a camiña, nós con ele a cantar. E ali tocaba o xologón na veiga, e o señor beilaba ramo. Beilaba, había que beilalo na veiga que estaba sin labrar, porque na labrada enterraba, senón con os pés. Entón, na veiga que estaba sin labrar, beilaba, empezaba nunha punta da veiga e iba hasta a outra punta, hasta o fondo. Por exemplo, no alto, e iba para baixo hasta o fondo. E ao que non quería beilar, pois daba unha volta da rodela ou pasaba o romallo pola cabeza, porque non quería beilar. E era así, nada máis. Se vamos abaixo, salir da miña casa, como daqui aí afora se balado, que había ali un alarguiño, ali xa parábamos e cantábamos. E entón ele xa trouxaba. Cantábamos unha cantiga, va? Porque ao acabar de comer, cando se iba da labrada, cantaba. Xa se cantaba. Maiormente se cantaba. Este noso amo doxe, Dios non lo deixe vivir, que nos deu a libertade, ai para nos a divertir. Ai la la la, ai la la la,
falda de puntilla, e o ramo xa tiña así unha roda de, que era xa de, a propósito, non, tiña que ter moita rama, moita ramiña. E despois, en riba, maiormente na nosa casa, levaba arriba como unha moneca, como se fora unha moza, unha moneca arriba, non? E despois pañuelos, por arriba, e despois puña as rosquillas, así metidiña a adornar un pouco tamén, e nada máis. E o señor collía por baixo da falda que levaba a pola do ramo, para agarrar nele, que non me agarraba. E era agarrar por baixo, para ir todo o camiño así. Iu. Sí, desde a casa xa. Desde a casa xa iba así sempre ata a vega. Ibas co cesto na cabeza da merenda, levabas un xerro de viño cheo na man, e unha taza, e todo o que encontrabas polo camiño tiñas que invitalo a beber. Se che quería ou non che quería beber, era cousa dele. Pero invitar, ai, toma, bebe, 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 existir. Sí, sí. Ai, Dios mío, daquela. Tantas cousas. Ai, Jesús. Non, tiña que empezar o lojón, como a pandareta, van bailar cando empezas a tocar a pandareta. Senón non baila, ni de xeito. Entón, claro, empezaban primeiro as que loaban o lojón coa pedra, a darlle a cantar, e entón se vai chamando a mulleres polo regaballo. Vamos, e o home que levaba o ramo empezaba a facer as vellas á muller como o galo que lle fai a galiña, hijo, de redor, a muller salía pa andar el, e se bailaba así, hasta acabar, hasta terminar. Era así. E bailaba todo o tempo coa mesma muller? Todo pola vea, chamaba, baila agora con Elena, baila comigo, baila contigo, baila con aquel, baila con aquel. Pola finca... La finca vai a bailar con todas as mulleres. Únicamente a que estuvera de luto. Con eso non bailaba, se respetadas. Pasaba, non bailaba. O sea, non lle facía a reverencia de bailar, pasaba. E agora, no máis todo que estaban pola finca de algo, bailaban todos. O que chegaba antes, nós chamábamos o cabeceiro que era o final da finca. Pero vos é outra cousa. E o que chegaba antes, ao final, era o que botaba a aña. Entendes? Entón era o que... Ali será acabar. Sí, O acababa, que chegaba antes. A extremas da finca, que partía con outra, aqueles despois botabanlle para arriba, jalaran eles, claro, de baixo. Botabanlle para arriba un toxeiro clavado no arado, un ramallo, ou así. O que perdía, levaba o toxo, botaban no arado, compraban calca. E o que ganaba, entonces era cando tocaban a aña, Botabanlle un e ramallo. botabanlle cantijas, entendes? A aña é, por exemplo, eu cago aquí neste cabeceiro, quer decir, o cabeceiro da vega, na vega. E as termas que ainda estás ti. E se chego eu antes cor de riba, pois ganei eu e porque xa ti a aña para arriba, porque un ramallo, un toxo que me llame na gana. E se lle quero botar unha cantiga tamén máis fea, tamén lle botas. Sí, botaron unha cantidad fea. Nós aquí en Bordalás somos tantos como a vos. Mataremos un carneiro e as cores deixamos vos a vos. E facíamos así, Nós dicíamos, Pero nós da cá a Bordalás somos tantos como a vos. Pasa o río polo medio e a morriña e quedan vos. Quedan vos tamén, así. E era así. Agora o do ramo é cando se toca o logón. Sí. O nós aquí no barrio ese. É como ese que vamos a Que ver. vai o logón coa pedra, e o señor vai e ama. Era así. E pasábamos unha broma tamén. Non tamén só era traballar, porque naquela só era traballar. Era o que vía. Claro que eu vin despois delas, elas, as mulleres viviron algunhas vivencias que eu non vivín, pero bueno, de todos modos eu recordo que ben, máis ou menos todo, porque eles mesmos foron que a enseñaron. Entonces, supoñome que o de sementar o gran, pois, ven de aí, de sembrar ali neste tempo, que era de ser cando é o momento de empezar a labrar a terra. E dicen que eses bichos que fan así para arriba, así na terra, que fan así un montonciños pequeninos, dice que cando eses bichiños fan eses montonciños, que se pode labrar a terra.
A experiencia do que Sí, se a chama. experiencia que se chama de... Tanto que xa se pode sembrar, todo iso xa se labra, xa se sembra, xa... Iso é o que lles pitei aos vellos. Que naquele tempo había que lavar a roupa, chegar das labradas, lavar a roupa para outro día volver a ir á labrada. Iso tamén había que facelo. Porque as mozas querían ir máis ou menos medias axeitadas e limpias porque bueno, o que falabas antes, con mellor ainda había alguna que sacou o novio na labrada. Sí, que pasaba iso, sí. Entonces a que María que menos quería ir a cuidar, a veces iban no que cabo bastante ben, co seu mandil, pero ben axeitado, e a súa saia, sí, levaban tamancas, pero iban ben, sí, iban ben. Verdad que sí. Se cantaban aquí en Lordelo querían que só iran as cortellas, igual que as cortellas que só ira aquí, entonces aí facíase moi alto, o canto das labradas era moi alto, así Angelito tiraba para arriba que madre mía. Bueno, si Angelito se tiraba aí, por favor, as cordas se daba, e lle daba de medo, era un cago na puta. Cantaba alto, non lle gustaba nada, porque eu ao mellor se chegaba ali rabiando. Pero él no, él cantaba, aquí estaba tan fresco como se non hubiera cantado nada, tiña un pouco como vai as vidas e non se escuitaches, ela sube para arriba e non lle gusta nada. Non lle fai falta Non nada. lle fai falta nada, claro. Era así, na Boal, cantaban na Boal e ian a Jargamala, e entón chegamos a oír a Jargamala dali onde é a tienda, oíanse ás veces a cantar, só hai un viño como hoxe, oíanse a cantar tranquilamente. En cada sitio tiña a súa forma parecido, pero non era igual, é igual que as panderetas. Cada zona, cada parroquia xa canta de diferente maneira. Eu sei de moitas aquí que tamén están no pueblo, saben no pueblo, pero venen a aldea e saben da aldea. Iso é o bonito. Agora que tamén non lle queira, xa non queren eles, pero que non aprendan nada da aldea, non sei, está aquí. Hoxe xa non está nadie, marcha todo o mundo, un bando van dos outros. O que pasa é que a xente marchou, sabe, do lugar marcharon moita xente. E a que marchou xa non volveu, un quedou nunha lá situada, fixéronse lá a vida, e para aquí xa non... Nada. Está moi despoblado. A ver se agora veñen, o rollo da crisis, ao mellor, igual se animan, e veñen por Sí, pero aquí. moitos non saben coller os sachos que se o problema. Bueno, pois que aprendan. A necesidade obriga a calquera cousa. É iso, mira. Pero a miña avó dicíache que, mira, dunha Diana facer unha señorita, que podía. Que podía ser, pero non sei. Unha señorita facer unha Diana, iso xa. Que difícil. Que nos deu